Os sindicatos UGT e Comisións Obreiras denuncian a situación na que se atopan as traballadoras da empresa Seralia encargada da limpeza dos edificios e locais administrativos do concello de Melide, nos cales se atopan a gardería, os colexios e o centro médico, ademais dos polideportivos e centro de rehabilitación. As 7 traballadoras que fan os servizos antes mencionados a día de hoxe non cobraron a nómina correspondente ao mes de outono. Ditos retrasos no pagamento de salarios veñen a ser representativos nos últimos meses, segundo denuncia UGT, a pesar de que a empresa cobrou no mes de setembro toda a débeda que tiña pendente do ano 2009 do concello de Melide, causa que ata o de agora esgrimía para xustificar a falta de puntualidade nos pagos. Dita situación foi exposta ao equipo de goberno para que adopte as medidas legais coa empresa, ademais de advertirlle de que se esta situación non se arranxa de inmediato, as traballadoras pasarán a accións de máis contundencia, as cales din dende UGT pretenden evitar a toda costa polos problemas que acarrearían a cidadanía debido aos puntos sensibles, os que afectaría.